Bueno, pois acabou o intermedio e vamos a unhos poemiñas de Cocou. Ando tratando de como a vos cantar. Seguímonos queréndomonos, ben querenzados nós, e a vos, si, ustedes, por respecto. Mira como cuspe padrería a palabriña, Brody, e calas neverdelés. Mas non cala a flor, a campánula branca dos invernos arredor dos pozos. Estoupa, repentina. Din os muiños da auga, tan pacientantes, din, tedevos de pé. Facedelle un altar ao voso donos das carballeiras, defendedias. Saco de fariña, temperando sobre da rola na cabeza. Os brazos en cruz, percurando o equilibrio. A cara branca, o pelo, as cellas, as pestañas, a roupa toda branca de vir de moler morena de los molinos de embaixo. Ajuchados eran los muiños ali entre os toxos, apreixados ali naquel regueiro. Maleza cúbrelo todo por enriba das pedras. Colorido brutal na primavera, que por maio era, por maio. Protéxense dos ladróns. Afúndense na hidrosfera do Val do Deza, estorbando. Estorbando? Sí, estorbando e aos mortos. Broza de palla, feita a medida plena pola boa Manuela. Corra, pequerrecha entre os carballos, fuxindo as caneliñas toda rabuñada, los torneceros, berrando a todo borrar. Mamá, mamá, vaime comer o lobo e chove. Mamá, mamá, vaime comer o lobo e chove. Maila, mamá, nada, está en Barquisimeto. Pois eu vexo unha moa de muiños saindo á luz. O regueiro retornando coa súa repenica. E os veciños volvendo a comunal encomenda de facer o pan e repartilo. Ninguén está libre dun ataque de somnolencia. A mamá nada, e nada, e nada. O Atlántico espállase tamén como a árbora aquela dun cabo outro do mundo. Os peixes pequeninos non precisan zocos, nin escarpíns. Afogannos completamente e brillale la morte polo corpo adiante. Debuxo dunha moa de muiño, ela mirando para ela, a rapaza, sen pestanexar. O muiño moi. Moi, moi, moi. E ela ali de pé, ao frío. As polas das nogueiras, cara abaixo rezan. As puntas dos castiñeiros, caen os ourizos. Abren, maduraron. Así fende co peso a árbore dos pompós. Debruzadiña. Está unha vendo rezar. Pero erguense outra volta, dixo aparecendo o Marcos, que traía na man unha caixiña que brillaba igualito ca un peixe sen escarpíns. Tentas o imposible, dixo amosando a súa mercadoría, emocionado, visiblemente emocionado. E eu que tras aí? Que luz é isa? É a utopía, mamaita, mira que fermosa.
Atrapei un anaquiño de utopía cando vin caer a reina nesta caixa, pero despois, para tela. Éramos moitos ali. Éramos moitos. Moitos ali. Ali onde? Ali. Ali fora. Nada. Gracias. Sabedes o mundo fascinante da poesía de Luz e ese atrevimento seu cos códigos, coas linguas intermedias, non? Do seu mundo, da súa vida, do seu pasado, da súa memoria que presenta. Non sei se queredes intervir, realmente, poden facerlo, se non, tampouco pasa nada. Bueno, eu quero darvos as gracias porque non sodes moitos, pero escoitades moi ben. E iso importa, non? Si, se queredes que falemos un pouco, nese caso eu pido unha cervecilla.